cando Martiño tivo ganas de mexar na noite de Reis. Aquel Nadal, Martiño escribiulle aos Reis Magos: Queridos reis, quero que me traiades un tren cunha locomotora e 3 vagóns. O primeiro, vermello, o do medio, azul, e o último, amarelo. Martiño buscou un cordel para tirar pola locomotora e inventou unha cantadela. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. Cando chegou a noite de Reis, díxolle a nai: Hoxe tes que te deitar ben cedo. Esta noite veñen os Reis Magos. Non, eu quero velos. Fungou o neno. Os reis non entran nas casas dos nenos que non están dormidos. Espetoulle o pai. Entón, voume deitar cedo. Aceptou o cativo. Antes de se deitar, Martiño deixou enriba da mesa 3 puñados de noces e 3 cuncas de leite para os reis. Tamén encheu 3 caldeiros de auga para os camelos. Despois meteuse na cama e acochouse entre as mantas, pensando no tren, na locomotora e nos 3 vagóns, o primeiro vermello, o do medio azul e o último amarelo. Pensando, durmiu. E durmindo, soñou. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. No medio da noite, o neno espertou coas ganas de mexar e escoitou unha voz que viña do corredor. Onde lle deixamos o tren? Aquí ou debaixo da cama? Martiño estaba a piques de mexar por el, pero non se atrevía a erguerse, porque lembraba o que lle dixera seu pai. Os reis non entran nas casas dos nenos que non están dormidos. Pero o pobre do rapaz non aguantaba máis. Saltou da cama moi amodo e nas puntas dos pés foi ata o baño. Abriu a porta con moito coidado, levantou a tapa do váter e... O mexo fixo ruído, moito ruído. Pero máis ruído fixo a voz que tronou detrás del. E ti, que fas aquí? É que tiña moitas ganas de mexar. Tatexou Martiño sen se atrever a volver a cabeza. Cos olliños cheos de bágoas
Martiño correu para o seu cuarto e meteuse na cama. Pensando, dormiu. E dormindo, soñou. Soñou que os reis lle deixaran unha morea de carbón negro, moi negro. Coas primeiras luces da mañá, Martiño abriu os ollos. Saltou da cama e foi mirar se os reis lle trouxeran algo. Estaban as cascas das noces. Estaban as cuncas baleiras. Tamén estaban os 3 caldeiros sen auga, pero non estaba o tren. O neno mirou, buscou e rebuscou por toda a casa, pero non atopou nin rastro do tren. De súpeto lembrou o que oíra pola noite. Onde lle deixamos o tren? Aquí ou debaixo da cama? Martiño correu axiña ao seu cuarto, mirou debaixo da cama e viu algo negro, moi negro. Meteu o brazo e sacou unha locomotora e 3 vagóns. O primeiro vermello, o do medio azul e o último era unha vacenilla grande, redonda, amarela e moi fonda. Martiño colleu o cordel, atouno á locomotora e foise pola casa adiante, tirando do seu tren e cantaruxando. O tren de Martiño, vai polo camiño, chucu, chucu, chu. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño.